É que ti eres moi fan de The Rap. Fan número 1, o sea, eu fun sempre de rap, sabes? Claro, que eu non me lembraba, pero é que ti estiveches nas dúas primeiras edicións do Emigración vendo o teu irmán, non? Cando subiu o meu irmán a cantar, dixen, hostia, estamos aquí, algo estamos facendo, sabes? Ao parecer, Juli é como un ermitaño, non? Juli non sale da casa. Juli non sale da casa. Nos collimos ao teu colega Antón. Metímolo nun cuartucho na tricotería, de feito, metímolo nun cuartucho entre 7 persoas e dixémosle, ti eres Juli, verdad? Dinos a verdade, eres Juli ou non eres Juli? E amenazámolo ali dunha maneira moi vil e rastreira. Meu pobre, sabades todo o mundo que xian obligas a escribir, chavales. Eu son rap. Eres rap? Sí, ó. Sí, ó, son, ó. Pero eres rap ou eres... Por favor, apoyadme, chavales, ó. Unha impresora é rap ou non é rap? Como você? Ti naquela ali. O que cantaba na orquestra. Vale, perfecto. No, pois agora falamos normal, non? Vale, perfecto. Cando quieras, dis máis preguntas aí. Se hai algunha que non me gusta, non contaste. Sí, home, mas te vale responder. Non te fixen vir a Carballo para que non me respondas as preguntas. Hostia, que a Capitol sexa o punto de partida e como a presión está no punto de partida, pero despois hai que seguir e hai que facer, pois, tropecentos vuelos a maiores. Sí, no, claro. O sea, ao final queremos que sala o mellor posible a Capitol para que a xente, sabes, vexa pues, como o salto que damos de nivel e que se fijen en nós, non? Para festivales e todo eso. Dá vértigo? Home, sí, porque dache como, eu que sei, respeto, sabes? Tantos conciertos e ti queres que vai a salir ben todo, sabes? Non é só a Capitol e xa está, non? A Capitol é o máis importante, obviamente, porque é como a presentación, pero despois ten que ir todo rodado e ten que sair todos ben. E sí que é verdade que estou un pouco como, sabes, que a ansiedade quero que está ben, sabes? Como viviches un pouco todo este cambio dende... Home, eu creo que a maior parte do cambio o ano pasado, pero como viviches pasar de 2024 a 2026? Pois a verdade é que non o penso nada, sempre digo que non penso nada, porque senón toleo, sabes? O sea, estaba estudiando un ciclo e agora estou vivindo a música aquí, ahora nunha entrevista, sabes? Que eu na vida pensei que fora a ser posible, pero bueno, pois ao final pasou porque tiene que pasar e creo que tamén o merecemos, hai que ter un pouco de amor propio e pois a seguir traballando para que siga moito tempo máis. Estás, agora mesmo vives da música? Quero dicir, adícaste única exclusivamente á música, pero tes un soldo de funcionario da música? No, de funcionario non. Cando vou tocar, cobro. Cambiouche moito a vida nestes últimos anos? Sí, porque antes era como... Ti cando tes clase, tes un horario, tes que ir a unha hora e tes que facer o que che mandan. Agora non me mandan nada que teño que facer e non teño un horario. Pero teño que traballar igual. Entón, é como que tes que organizar a cabeza para decir, vale, non me vou levantar ás 2 da tarde, vou levantar ás 11, vou facer unha cousa, vou contestar con WhatsApp, vou ir a unha entrevista, sabes? Pero sí que é como máis complicado se seguir un itinerario cando tes como todo o tempo libre, sabes? Cústache esa rutina ou lévala ben? Non é que me coste, senón que é como facerte a idea de que un día queres dormir hasta as 12, porque podes, pero non vas facer, sabes? Parte de todo este apoio virá da túa familia, non entendo de... Sí, claro que sí. Home, se non... A ver, mira nai e o meu país son os que me poñen a andar, se non eu só igual era un Cristo, sabes? Lin outro día que cando yo comentaches foi como, bueno, se o meu irmán pode vivir disto, eu tamén quero intentalo, non? Claro, tuvamos ejemplos na familia e ao final, pues, teño moita suerte porque cando le dixen que quería tomar en plan, todo o tempo do mundo a música, pues valoraron, sabes, que tomar esa decisión e apoiarme. Como foi ese momento? Como sentas aos teus pais e dis, papá, mamá, vou intentalo eu tamén? Sí, no, o sea, estaba indo todo moi ben, estaba nas prácticas do ciclo, era en plan, mamá, ou busco, sabes, non quero estudiar máis. Entón era, ou busco un traballo do que estou estudiando, ou póñome estes meses a full, sabes, co álbum, co disco, e si sale, saliu. Pois, gracias a Dios, saliu e agora estamos ben, como di Bad Bunny. E como viven agora os teus pais todo isto? Home, pois antes tiñan que ir a 40 bolos e agora teñen que ir a 80. Son como técnicos de sonido. Pero sí, contentísimos, obviamente. É unha locura. Se desdoblan, quero dicir, se tocades o teu irmán e máis ti o mesmo día, como fan? Home, pois temos cadrado xa algunha vez. Gracias a Dios cadramos en algún festi este ano, polo menos vernos os dous, o mismo.
Pero sí que van ter que elegir pues, que queren facer este ano máis veces. No verán, sobre todo. Tens que poñer un cadrante na neveira da casa. A ver, hoxe tócame, a min tócame Navia de Suarna. Sí, no. O meu irmán, bueno, Mazaricos. No, pero é que a mí tamén me jode, sabes? Porque eu fun a 30.000 bolos de Derrapan, sabes? Deixar de ir, pois, ao final. É que ti eres moi fan de Derrapan. Fan número 1, o sea, eu fun sempre de Derrapan, sabes? Claro, que eu non me lembraba, pero é que ti estiveches nas dúas primeiras edicións do Emigración vendo o teu irmán, non? Efectivamente. Que forte pasar diso a estar tocando, non? Sí, no, fui no momento do concerto, este ano ali, pensei, no, cando sube o meu irmán a cantar, dixen, hostia, estamos aquí, algo estamos facendo, sabes? Porque senón, sí que é moi bonito o cambio de estar abaixo, estar arriba, é unha locura. Que se che pasou pola cabeza nese momento? Pois imaginábame a min fai 2 anos aí, sabes, como a xente que estaba ali, disfrutando, tío, pois, como a suerte, sabes, dixen, joder, suerte poder estar ahora aquí, sabes, e vivir isto, tío, porque é unha locura. E que lembranza tes deses primeiros emigracións? Porque mira que era unha cousa moitísimo máis pequena do que viviches este ano. Que recuerdos... Vamos a dicir que non teño moitos porque eso non era ir, sabes? Non había un itinerario, pero viví experiencia ao máximo, vou dicir eso. O sea, o primeiro ano, acordome no avión, igual vi 5 cubatas no avión, indo para lixar. No avión? No avión, sí, no, o sea, fui dura, O primeiro ano fui moi duro, O segundo xa fomos máis chill, pero o primeiro, encantou. O sea... Claro, que ainda por riba, ti no segundo ano fuches como público a Tricoterí e este ano tocaches na Tricoterí. Sí, efectivamente. De feito, eu cando entrei na sala para facer a prova de sonido, non me sonaba de nada, Dixen, pero esta sala, eu non recordaba así para nada, en serio. Dixen yo ao técnico, esta sala na que tocar, tal. Eso, sí, esta, tal, será. Sí, primeira lembranza que teño deste sitio. Sí, en plan, eu estuve aquí, bueno, pero sí, moi ben. E que tal a experiencia en Emigración? Pois espero que non sea a última vez que a viva, ni moito menos, o sea, así. Se siguen facendo, vou ir sempre que poda, porque é unha locura, tío. É bonitísimo. Cambia moito conto cando vas pola túa conta, pois iso, de público, a cando vas na expedición cos artistas e demais? Obviamente, pois, estar como dentro, sabes? É a hostia porque todo o mundo, sabes, está contentísimo, os artistas todos. É que todo o mundo está feliz porque é algo diferente, sabes? Non é un mítico fin de ir tocar igual non te apetece, sabes? Aí vas ir sempre contento. Como lle explicarías a xente que a experiencia de vivir dende dentro o Emigración? Pois que é algo que se che queda na cabeza para toda a vida, sabes? O sea, hai concertos que vas recordar sempre, pero despois, obviamente, pois tocar en Bélgica non hai nada parecido, sabes? Claro, que como é sair a tocar fora? Como é, o sea, porque eu entendo que ao final, pois cando estás tocando por aquí, a rutina é moi diferente, pero como é ir a tocar ao estranxeiro? Pois, a ver, ao final é o mismo, pero collendo un avión, sabes? Pero sí que é verdad que cambia un pouco o conto porque é como que xa queres dar o teu máximo nivel, sabes, como artista, porque estás fora, hai xente que igual moita xente que non che conoce, queres atraer pois máis fans e todo eso. E nese caso, disfrutáchelo ou foi algo como máis sufrido? Porque eu entendo que haberá bolos que son moi sufridos, que é como vamos a intentar cumplir, neste caso... No, neste caso fomos a disfrutar, de feito eu nunca suelo beber antes dos concertos, na maioría, deixeime levar porque estábamos ali e tal, os colegas, por favor, sabes? Non foi un único que vin, e nada, o sea, ao final, sabes, saliu ben e todos contentísimos. E despois, o sábado, o día dos concertos, molouche a Madeleine? Encantoume. De feito, sala que sona increíble. Non me esperaba que sonara tan ben. Gustoume moito. E cando poñen as luces nas escaleiras, a mí mola Dios, É unha locura, E Álvaro, o técnico de Bayuca de Derrapans, non sabía que había escaleiras, sabes? No Rider non poñía. Fixo as escaleiras perfectas de luces, sin saber, sabes? É unha locura. É que eu lembrome o ano pasado, cando fomos por primeira vez a Madeleine, que cheguei ali e dixen, hostia, pero esta sala é outro puto nivel. O sea, eu creo que o viviches moito. Polo menos o concerto de Derrapans. Sí, no. O sea, eu xa tiña claro que no concerto de Derrapans iba a ser como o primeiro de Derrapans, pero en Bélgica, sabes? Sempre nos paus dando todo o que podemos. E despois con Kid Mount, que estaba de salir... No, Kid Mount non falla. Sempre me digo o pai, o pequeniño non falla. O pequeniño non falla. El sale e quédese ca peña, tío.
Tedes boa relación, entendo, non? O sea, xa é un rollo máis fraternal, entendo, non? Sí, o sea, da música é o meu mellor amigo, obviamente. O sea, foi o primeiro co que quedei, sabes, en plan, un día, mal facer un tema, sabes? Para min, un amor de persona é a full como Manuel, tío. Como foi gravar aquel que foi EP, entendo, sí. Como foi gravar ese EP? Porque foi 2025, eu creo, non? Publicastes en 2025. Pois, nada, eu falei por Instagram, e falou a min algunha vez, dixen un día, tal, podemos quedar a fazer algún tema, tal. Quedamos un día, fomos tomar algo, e fomos á súa casa, e fixemos o primeiro tema. E fui como na mesma semana, os 4 temas, sabes? Os 4 temas en unha semana. Efectivamente. Nada, despois mandarlle a Juli. De feito, fixámoslo todo como... Nunca grabei nada tan rápido, sabes? En plan, eu solo darlle como moitas voltas ás voces e todo, pero eso foi como... Sabes, pedir unha botella de viño, ponerme con Manuel aí na habitación, e darlle a cabeza e facelo. Que foi como un proceso creativo diferente e que me gustou moito, sabes? Eres máis de compoñer só ou pues, grabando con Kid Mount ou con todas as colaboracións deste último disco? Prefires esa colaboración mutua de retroalimentarse ou eres máis de eu a miña bola, gravo a miña parte e despois xa ti mete... No, nas colabos gústame compartir ideas e co que temos poñernos a soltar as cousas, sabes? E que tal co novo disco? Pois moi ben, moi contento con como está indo, a verdade, estou flipando porque está indo moi ben, o sea, é como un multiplicador de por 10 do meu disco anterior, sabes? O sea que non podo queixarme, sabes? E nada, a xente está recibindo genial e moi contento. E, joder, xa o terceiro disco longo, entendo, non? A ver, o primeiro como tal en castellano, así, non era como bases de YouTube, tiro un par de barras aquí de toladas, que eran toladas. Non o conto como un, sabes, como un traballo como tal, pero sí que 99 e Amorrer, pois, son algo en serio. Son como os meus dos fillos. Vale, como é a evolución dende o primeiro disco iso de bases grabadas de YouTube a Morrer? Como notas ti tamén esa evolución na tua música? O punto de inflexión é Juli, porque unha vez que nos a Juli tiene a libertade de poder facer o que quira, facerse el, sabes? E agora xa estamos como nun momento de que eu son amigo de Juli, sabes? Non é o meu produtor. Ao principio era o meu produtor, agora xa somos como amigos, obviamente. E fomos madurando pouco a pouco as ideas que tiñamos cada un, sabes, por separado, e despois, obviamente, Noveloura e Juli, ahora mismo, sabes? O sonido sonamos os dous, sabes? E creo que de 99 a Morrer hai un cambio gigante de... Tanto como de madurar personalmente eu, sabes, que se notan as letras, como de madurar o sonido de vamos a dar 30 voltas, ao que antes lle dábamos unha, sabes? E como é gravar con Juli? Porque eu sei que todo o mundo fala moi ben de Juli, tamén é como unha figura medio extraña porque é como algo difuso, ninguén sabe quen é Juli, pero todo o mundo sabe que Juli está aí. Todo o mundo confunde a Juli. Juli, dice que Juli estaba en Bélgica, pero non se sabe, non se sabe se é verdade. Isto vamos a explicalo. Vale. Resulta que nós, o grupo co que fun eu a Bélxica, tiñamos a teoría de que Juli estaba con Bosco. Sí. Pero, ao parecer, Juli é como un ermitaño, non? Juli non sale da casa. Juli non sale da casa. Eu sigo tendo a sensación, e vou non dicir agora, E que estaba? de que nos estás pegando unha trola histórica. Pode ser Fabio, E realmente, claro, é que... Nos primeiros concertos es que íbamos, claro, en plan, a xente non nos conocía tal, etiquetaban sempre a Juli na ofensiva de Fabio, sabes? Fabio, en plan, pero... Inda por riba. Claro, de por riba que veña. No, pero, o sea, foi gracioso porque nos collimos a tu colega Antón. Metímolo nun cuartucho na tricotería, de feito, metímolo nun cuartucho entre 7 persoas e dixemos, ti eres Juli, verdad? Dinos a verdade, eres Juli ou non eres Juli? E amenazámolo ali dunha maneira moi vil e rastreira. Eu pobre, tío. Pero, si, ademais, el todo coitado, en plan, que non, que eu son Antón, mira. E ensinábanos conversas con Juli e nos dicindo, estás mentindo. É un grupo el solo de WhatsApp. Exacto, mandáchelo así. Pues Juli sí. existe? Sí, Juli existe. Juli existe. E como é compoñer e traballar nese sentido, ir ao estudo con el? Vale, mira, Juli é como se xogas ao fútbol, sí. Juli é o mítico que xa pasa sempre ben, que non falla, sabes? En plan, que vas a dar para que tire aí metela, sabes? É ese, tío. Faino todo ben, tío.
É como... Da igual o que lle pides, tío. Defende ben, corre, despatea, tío, que sei, sabes? É que lle vas a pedir máis? Así que has posto de porteiro con él, sabes? E a nivel de rutina de composición e de produción dos temas, como se xestou, por exemplo, este disco? Este álbum foi diferente do 99, porque o 99 se mandábamos beats eu escribía sobre os beats, pero neste non sei por que cambiamos a forma, o sea, porque saliu así. Eu escribía as letras, e unha vez tiña as letras, dábamos a melodía e logo el facía o beat. Que é raro, o sea, a xente xa me di, moita xente dime que é raro, pero así pasou, en plan, neste disco pasou así. O sea, el montaba os beats a través... O tema feito xa. A través do que ti lle pasabas Efectivamente. de letras. A que a min non sei por qué, pero neste álbum que ocorríaseme como melodía, sabes, en plan... Así. O sea, a ti tamén lle pasabas rollo pistas de melodía, de en plan, eu creo que aquí podemos facer Sí, esta no, además melodía, construimos os beats entre os dous, obviamente, sabes? A maneira de compoñer era máis rollo funcionario de decir, veña, hoxe póñome daqui a aquí... No, nunca fixen eso. Eso fai no Xián. Eso fai no Xián. O sea, porque sepades todo o mundo que Xián obligas a escribir, chavales. Eu nunca... Ti eres máis anárquico, non? No, si, xa pon a libreta diante e pons a escribir. Eu nunca fixen eso, xurcho por Dios. No, en plan, se estou un día no sofá, e faime pum a cabeza e tenme que poner a escribir. Igual estou vendo unha película con Carlota, con miña moza, e teño que parar a película porque me dá unha idea e non podo perdela, sabes? Porque sei que se a perdo, voume despois cajar en Dios. E teño que estar no medio da película escribindo as cousas, sabes? E pásache en concertos e por aí que vas a algún lado e dis, esta cousa ou esta melodía tal... Apunto no móvil, sí. Gravo un audio dun tema que escutei, non sabes? Sempre co Shazam buscando temas. Sí, no, son bastante psicópata para eso. Sobre todo se vou pola calle, camiñando así, sin móvil, así nada, é cando máis, sabes, porque estás ca cabeza despejada, menxe ideas, así. O sea, eres de ir pola rúa sen nada, sen inputs? Ou No, nunca vou cos cascos ni nada, nin pola calle. Hostia, pois iso é curioso, porque hoxe en día xa... Non escuto nada de música. Non escoitas nada de música? E Fabio tampouco, creo. Nada. O sea, xa escoitas a túa música e pouco máis? No, nada. Nin a de Xián? Ahora Rapans, porque sacaron o disco. Nin a de Xián? Porque teño que escutarlo porque non me queda outra. O sea, no, porque... No, sonou moi mal, perdón, no, era con cariño, joder. Porque claro, mando os temas para que demos opinión. Obviamente vamos a dar opinión, non? Justo me escuitalos, a de Xián, sí. E as de Fabio tamén. Pero, en plan, en Spotify non me poño nada. O sea, ti tes como a música capada a nivel localista, non? O sea, só a xente de Muros e pouco máis. Pero se poño un tema, son o mítico que pon, Fabio tamén, os mismos temas de sempre. Non me poño a mirar, sabes, novedades viernes, a ver quen sacou un tema. E a nivel, xa entrando un pouco dentro do propio álbum, cal é o tema do que estás máis orgulloso? Non se para con Chris Indian, é o peor que vai do álbum. Pero de lexos é máis. É dando moitísima rabia, tío. En serio? Sí, porque é unha produción bonitísima, encántame o tema, é super diferente, creo que en Jallejo non hai nada que sea así, tío, é dando rabia que non esteja gustando a xente, tío. O sea, justo, sabes, está indo genial, en plan, pero comparado co resto, sabes? Xa. Obviamente. Como xestionas iso? De un pouco tamén esa frustración de decir, joder, este tema molábame que tivese un pouco máis de... Ao final é algo que te acabas acostumbrado, sabes? Hai cousas, non só temas, hai cousas que lle paso moito empeño que non chegan a tanto, igual faz un TikTok, tamén se pasará a ti, que faz un TikTok que está curradísimo, pois o texto, todo tal, pasas unha hora editando, e non o ve nadie, e subes a un tipo bailando na calle e ten 30.000 visitas, sabes? Pero o mundo é así, sabes? O sea, a frustración de todo o mundo, entendo. Zona Gemelos, tío. Había que facer un aquí... A que levas? Buf. Se faz un Zona Gemelos da música en galego, no, para, a que metes aí? Porque xa me está pasando a pregunta trampa, xa? Sí, no, claro. prometo que isto non vai entrar na entrevista. A que metes? Na Zona Gemelos? Uf, como respondo? Non sei como responder, non? Cal foi o tema máis difícil de rematar? Cal foi o que máis custou? Que diste, joder, tío, es que levamos aquí semanas e non dá saído como quero. O que máis voltas lle damos? Creo que fui Fíos, Sí, porque ao principio, claro, eu o tema escribino, como te dixen antes, escribino e della melodía, sabes? E Fíos que nunca se romperá, e aí non sabíamos que facer, tío. Era como que primeiro probamos un violín solo, non nos gustaba o violín. Despois probamos un piano como en invernos, xa está en invernos o piano, sabes? Despois, como que chegamos a guitarra tal, e despois dis, pero non pode ser a guitarra todo o tema, sabes? Como que empezamos a darlle voltas, sí que é verdad que ese tema sí que nos levou traballo. Pero, está indo bastante ben, e alégrame, porque teño moito cariño ese tema.
Ao final, o disco como tal e como combina como moitos contrastes, no? O sea, por un lado moi íntimo, por outro moi explícito, hai moitos tipos de xéneros musicais dentro do disco, pero xa a nivel de letras e demais é como hai moito de ti, entendo, non? No, eu sempre nas minhas letras conto pois, o que me pasa, sabes? Non falo nunca de... Non teño ningún tema así que sea de outra cousa, verdad? Sempre conto como as miñas cousas, se é amor, pois de amor, se é de calquera cousa. Pero sí que neste álbum como busquei, pois, darlle un pouco máis de variedade e meter, sei, pois letras máis como a de Anime Emoción, sabes? Que non fixera algo dese rollo antes, para cambiar un pouco e cousas así. O sea, dirías que hai moita verdade dentro do disco. Ao final, pois, era como me sentía, sabes, do proceso de non ser músico a ser músico de unha vez, e ao final o disco, pois, fala deso, sabes? Cando tes así algún tema, porque eu creo que neste álbum tes algún de ego trip, Sí. como vives, quero dicir, porque eu entendo que ás veces tamén é como moi complicado lidiar, pois por un lado, o éxito que está a ter o teu proxecto coa humildade de decir, pois non me podo flipar porque xa. non dá vida para flipar. A ver, ao final eu creo que como sempre vou estar con eles, sabes, non se me vai ir a olla como a outra xente, gracias a Dios, pero sí que de vez en cando hai que sacar algún tema de, sabes, de quererse a sí mismo, joder, se pasan cousas, pois hai que contalas tamén, non? E ni me emociono, pois, é algo así, non? E en Estaremos Mortos, non? Que é o que fai que teñas o sea, que teñas os pés na terra a día de hoxe? Pois o que che dixía agora, en plan, estar o fin de con eles na casa sempre, os concertos vou con eles, estou con meus pais sempre, con mi abuela, pois, sabes, Carlota que me pon a andar tamén. Eso che ia preguntar. Houve algunha tirada de orellas algún momento de decir, chico, baixalle 2 tonitos. Sí, baixa de 4, 2 ou 4. Sí, obviamente nunca fixe nada, sabes, pero de fliparme ni nada. Pero sí que de vez en cando, pois cando comprei os dentes enfadouse, joder. E Lucía como irmán tamén, pero bueno, hai que cumprir os sonhos de pequeno. Falabas agora do teu irmán, como é traballar con el para sacar temas en conxunto? Boa, moi ben. O sea, tanto como en Eu Teño Medo como en Estaremos Mortos, foi super fácil, o sea, saliu rapidísimo. E ademais era como sin planificar, sabes? En Eu Teño Medo dixen, Juan, me fago un remix ao tema, tal, e dixeme, buah, pois pode molar, tal. E fixémolo como, pa, sabes? En plan, estaba o tema. E con Estaremos Mortos mandei un día pola mañán, que me saliu a melodía esa pola calle, mandei a él, xa compuxo a guitarra e todo o beat, e no día tiñamos o tema feito, tío. Na mañán, en plan, mandei foi unha locura, mandei as 10 da mañán, e as 2 estaba o tema, sabes? E mandamos a Juli. É increíble, porque temos unha facilidade para compoñer os dous xuntos que é a hostia. O sea, sería como un recurso a ter en conta un día que teñas... Sí, claro. Non saen as cousas. Claro, falo como meu irmán. Falo como irmán, efectivamente. Claro. Tamén para escribir teño a Xián ou a Fabio que me axudan, sabes? Eso mola moito. Que peso ten o apoio do teu irmán dentro da tua carreira? El, onde teño que pisar eu agora, igual xa pisou 2 veces, sabes? Entón xa me di onde poner os pés, que é o máis importante. Igual, se vou a un festival, xa me di, ui, ten cuidado aí, tal, que tal, e no outro, pois, xa me avisa de, sabes, de son hostia, tal, tratados ben, e eso, pois, ao final queres que non axúdache. Mantenche moito os pés na terra, en plan, parache moito de decir... A ver... Exerce como de irmán maior. Sí, sí. Déixame ir por libre, porque sabe que me gusta o rollo de ir por libre, pero sí que exerce de irmán maior. E en que momento decidides, imos facer unha salsa? Un tema así salseiro e ademais xuntando a Rapante, a Samu. Foi idea de Juli, teño que dicilo. O sea, porque claro, estábamos como dándolle voltas de que género novo podemos meter en A Morrer, que non metéramos xa, tal. E dixo, pois unha salsa, tal, igual. Fixo o beat, ese tema sí que estaba o beat feito antes de escribir. E nada, pois dixen a Juan, que tal, si quere tamén cantar Samu, facémolo, sabes, en plan conxunto, e quedou un tema moi guapo. Xa non que pasa en Muros, que pasa na vosa casa, tío? Como pode ser que 2 irmáns saian e de repente sexan top 5 de artistas máis escoitados en galego da actualidade? É unha cousa, é un privilegio que flipas, tío. Eu cando me paro a pensalo así, cando teño un minuto de lucidez,
antes de quedar a dormir, e dixo, si quero ir a tocar, vai me pinchar Fabio. Si quero facer un tema de rap, fago con Fabio e con Xián. Si quero facer un tema con meu irmán, fago un tema con meu irmán, sabes? É que é unha suerte increíble, tío. E meus pais apoian, a miña abuela tamén, os amigos todos, tío. O sea, eu que sei, non podo pedir nada máis na vida, sabes? Claro, pero nese sentido, cal foi a vosa relación coa música para que saírades primeiro os dous músicos e despois que esteades no punto no que estades? Como era a relación coa música na vosa casa? Pois meu pai é unha persona que escuta moitísima música, miña nai tamén, pero non tanto, pero meu pai escuta un animalado, o sea, é o mítico friki de música, sabes? De feito, meu pai é o único que ve as entrevistas, sempre digo. Veas todas, sabes? Hai unha entrevista que non teño nin o link, sabes? Que non me pasou Álvaro o link para a entrevista, e meu pai escutouna, sabes? E nada, sempre está atento a todo, ve documentales de todo, e pois ao final, como me ponía música, pois, sabes? Tanto eu como o meu irmán, pois, eso ao final, pois, empezamos a ajustar, a experimentar, e despois cos amigos tamén, pois, como nos gusta o rap e todo, pois xuntarnos, e daí saíron as cousas, tío. Eu creo que tampouco son o que máis traballa do mundo, pero se estamos onde estamos é porque traballamos, sabes? No, iso dende logo. E xa o deixas claro tamén no disco, no? Que falas de que tampouco vos regalou nada a ninguén. No, sí, o sea, fixémolo porque o intentamos. Agora, pois, espero que o resto de xente que queira intentalo, que o faga. Hostia, eu creo que dende 2024 ata o 2026 levas publicados unha centena casi de temas. Como xestionas esa voráxine de estar publicando, de estar lanzando música constantemente e como ves polo menos o futuro inmediato? Porque acabas de sacar tema, acabas de sacar disco como tal. Sí. Espero que non estés pensando en... Bueno, quedan aínda 10 temas por sair este ano. Non me gusta ser o mítico pesado, de feito. Hai moitos artistas que me gustan moito, que acabo aborrecendo por eso, sabes? Non quero ser así, quero ser o mítico que a peña que cando saca con algo está esperando con ganas para escutarlo, sabes? Ao final eso creo que o valora a xente tamén, que non estés sempre sabes? E nada, sí que é verdad que eu que sei, no verán, home, hai que sacar, hai que comer, pero no, sacarei un tema ou dous máis este ano e despois xa hasta ano que ven. As colabos tamén son importantes dentro do... Moi importantes. Dentro do álbum tes un par delas. Como xorden? Porque, joder, tes a xente grande xa a nivel estatal, como pode ser iso, Dirty Sack, tes a West SRK, que tamén está comezando a despuntar. Como foi? Como xorden, sobre todo, esas colaboracións? Pois Dirty faloume a min, de feito, claro, como o álbum iba a salir en 2025, pero ao final, como, pois, por cousas da vida, porque conocín a Chicho no Asa do Mar, conocín a Dirty, conocín a West, e ao final, pois, metín temas, sabes? E nada, pois teño unha relación increíble con todos, e parecemos músicos da hostia, e sinto-me moi afortunado de colaborar con eles, porque, por exemplo, a Dirty, bueno, xa, sin falar de Chicho, sabes, que escuto tamén desde fai muchísimos anos, pero a Dirty como que, sabes, justo nos sempre moita a súa música, fui a persona que máis vin en directo, sin contar a de rapas, obviamente, pero si, a Dirty vino 1000 veces, sabes? Poder facer un tema con el, pois, é unha locura. De feito, dixeme outro día que no seu DM comigo de Instagram hai un mensaje que eres o mellor de 2021 ou 2022, non me acordo que ano é. E cando entrou a falarme para colaborar, vi un mensaje e dixeme, xa quedei contento, tal. Claro, como é pasar de admirar a un artista a que che fale e diga, tío, temos que facer algo xuntos? Siénteste como, para mí son as cousas que molan da música, tío. Siénteste como, sabes, si estou aquí e antes estaba no outro lado é porque algo estou facendo ben, sabes? E se fija en min, pois, mola moito. E con xente como a Ortiga, como Chris Indian, como se xestou un pouco esas colaboracións? Pois Chris conocíao por Manuel, por Kid Mount, encántame como produce, o sea, pareceme increíble. De feito, pareceme unha falta de respeto que Chris non viva da música, porque ten un talento increíble, o sea, tocar instrumentos, producir, saca un tema, producio, mixea o masteriza, o pinta un cuadro para a portada, canta el, sabes, que máis tens que facer, sabes? É imposible facer nada máis. Os vídeos molan muitísimo todos. E nada, e despois, a Ortiga, obviamente, conoso desde o furón de Muros, non me acordo que ano era, 2019, creo. Dirty xa che dixen antes, West conocino por un amigo meu que é Eduard, que empezou a escutar e estamos escuto de fai un tempo, e gustame moito. De feito, cadramos con el fai anos nun concerto.
E nada, pois con meu irmán é pouco máis. O sea, con xente cercana a min que valoro moito, que, sabes, que me axudaron no seu día e agora, e que me gusta moito a súa música. Nese sentido, eu teño que como a percepción de que hai artistas que no momento no que empezan a despuntar, pois van a súa puta bola, e hai outros que despuntan e din, ok, quero ser eu un pouco o adalid desta escena, quero sacar eu ou traballar para que vaya saindo xente así como máis emerxente e demais. En que lado te situarías? O sea, que queres ser como artista? Si máis esa de, bueno, vou a miña bola, cada un que faga o seu, ou tes un pouco esa pretensión? Eu calquera que este ahora mismo currando para, sabes, con todos, eu pues, quero facer temas con él, sabes, porque justamente toda a música en gallego, obviamente. E obviamente, pues, sabes, as colabos ao final axudan, porque se un día un se pega, vamos todos, sabes, hai que telas. Estou na posición como de que se un chaval me gusta como fai e tiene oportunidade de facer un tema con ele, pues, bueno facer, sabes? Probarías estilos totalmente diferentes? Encantaríame, sí. Sí? Sí, moi. O sea, mandámoslle dende aquí a calqueira grupo de música tradicional, Sí, no, por favor. non teño fallo, o sea, fago música de todo, sabes? Non hai que ceñirse a un papel, sabes? Sí, porque de feito eu creo que li na entrevista con Carlos en La Voz que decías que non te considerabas rapeiro, sino que te considerabas máis cantante, non? Xa está xiaga. No, eu rapero... Sí, o sea, entendo que tires máis... Eu son rap. Eres rap? Sí, yo. Sí, yo son... Pero eres rap ou eres... eres... Por favor, apoyadme, chaval, eso. Eres rap ou eres trap? Moi boa pregunta. Sí, igual son máis trap. Pero... Eu rapero non me considero, tío. Rapero son estes, tío. Mira para eles, joder, solo hai que mirar para eles, sabes? No. Trap é o mismo, cuidado. Non é o mismo, No, Bad Bunny é trap. Velo dice trap, non é rap. Pero se non é disfrutado co Calderón. Xa. Bueno, vamos a mirar eso. No, porque xa a mesma discusión de sempre. De beber dos cubatas estar ca mesma discusión. Sí, no, no Mariña Sound de Lugo fixen unha encuesta no escenario, porque estuvemos todo o tempo antes de sair a cantar se era rapero ou cantante. A ver, obviamente o público que había, sabes, tampouco, o que sei, eran nenos, sabes, non tiñan como percepción de tal, pero dixen que se era rapero había só 3 que levantaron a man. Estaba Xian botando esa man a cabeza. Estaba Xian toleando desde atrás. Claro, Xian sostendo, pero de Claro. maneira, o sea, o único no barco que sostén que no velouro é rapeiro, e de repente o público en plan de deítote a dormir. Pero sí, gustaríame facer algún día un tema de... É que rállame moito, tío. Ahora estou tan acostumbrado a escutarme, sabes? En plan, os meus temas de cantados, que cando me ponen a rapear así, sabes, crudo, de feito teño temas que escutaron eles e non me, sabes? Non estou acostumbrado a escutarme así. Pero gustaría meter temas de rap, sabes? Porque me gusta moito o rap, eu escuto moitísimo rap. O sea, eu entendo que se faz unha colaboración con algún outro grupo, pois obviamente tamén é cuestión de adaptarte, pero ti veste, agora que estás abrindo tamén un pouco o abanico, porque entendo que o disco tamén foi un pouco abrirse a facer novos xéneros, veste ti compoñendo cousas e producindo cousas de xéneros un pouco máis distantes ou... Gustaríame, o sea, ahora mismo igual no, pero pasado un tempo, sabes, molaríame se a Juli va a facer un álbum con tal artista que sea unha locura, sabes? E que che quede pois, na cabeza do recuerdo toda a vida, sabes? De facer un álbum de rock que igual non te imaginas que fose a facer, sabes? Eu que sei. E agora pasar do álbum ao directo. Como vai, polo menos agora mesmo como vai preparando isto, porque a data de grabación aínda non se presentou. Hoxe había ensayo, e non hubo. Non houve ensaio. Vai. Pero foi por culpa nosa ou por culpa vosa? Por culpa nosa. Pero mañana sí, mañana ensayamos. Estamos ensayando, mira, eu e Fabio non ensayamos moito. Pero ahora estamos ensayando moito. Así que eso non vou a enseñar. Porque sí que é verdad que hai que preparar o directo e estou bastante ajoiado con eso, porque quero que salga todo moi ben. Vos, entendo que sodes máis polo que me dís de non ensaiar, pero, o sexa, isto pasaba cos
como futbolistas que eran moi bons, que se rayaban nos entrenos, que non querían entrenar porque se rayaban e tiñan outras cousas na cabeza. Vos pásavos en plan de que ensayades e vos raya a cabeza e preferides fluir ou... No, justamente ensayar. Sabes o que pasa? Que o meu irmán ensaya todos os días, casi, sabes? Entonces, claro, eu chego a casa o fin de semana Tes esa presión, e non? o meu irmán vai ensayar todos os días. E dime, mira, e ti nada? E dixo, eu que sei. Non sei. Pero sí, ahora sí que estamos ensayando máis porque obviamente 14 temas que hai que ensayar, sabes? Non é un chiste e estamos poñendo. Me faltan 2 semanas para Capitol. E na Capitol, cantos temas vai haber? Creo que 23. 23 temas, Guai, moitísimo. Sí, sí, vai ser. O sea, vai ser un bolo longo. Creo que é 1 hora de música exacto. 1 hora de música. E despois, obviamente, os paróns de todo, pois igual será 1 hora e media ou así. Como estás vivindo esa preparación para a Capitol? Pois bastante ben, a verdade. Estou contento co directo que estamos conseguindo, tanto visualmente, que creo que é moi importante, o sea, vai ser unha locura visualmente. Imos decorar todo con flores e todo para que sea como un ambiente de morrer. E o sonido e todo, e as luces, están encantando moito como está quedando, e creo que vai estar moi guapo. Cando ves que se esgota todo en 20 minutos, que se che pasa pola cabeza? Porque esgotar unha Capitol xa é como un fito para un artista en galego, hostia, isto fai 10, 15 anos, non pasaba, e de súpeto estamos falando, pois iso, de esgotalo en minutos. Xa. Eu ese día, que conste que estaba todo o mundo moi confiado, menos eu, que suelo ser sempre o que máis confiado estou. Eles dixían que iba a vender en 1 hora, eu dixelle que nin de coña, o sea, eu esperábame que vendela, obviamente, pero igual en 3-5 días. Era a idea que tiña. Pero cando me manda Álvaro, en plan, levábamos 5 minutos. Dime Álvaro, van 500. Eu leí un mensaje así, ¿qué está pasando? Como van a ir 500? Como van a ir 500? E dime, sí, van 500, tal. E bueno, despois xa os 20 xa me dixo que se acabaran e estaba contentísimo. Chamo a miña nai, chamo o meu pai, chamo o meu irmán, todos felices. Estabas nervioso antes de sair? Moi nervioso, moi nervioso. Non sei, non me suelo poñer nervioso por cousas así, pero estaba nerviosísimo. O sea, eu levanto máis 2 da mañá ese día, non estaba desperto porque non dormía, sabes? Claro. Como xestionas ou como estás a xestionar un pouco todo o tema dos nervios de cara a ese concerto? Porque entendo que tamén será un concerto dos máis especiais da tua carreira, non? O sea, é o concerto polo que máis nervioso vou estar seguramente. Obviamente, unha vez subes ao escenario, xa estás, xa pasou todo, pero quero preparalo o máximo de ben que se poda. Que se pode esperar a xente deste novo directo? Pois moitos cambios con respecto ao directo de 99, en canto ao profesional, obviamente, pois agora xa vivo da música, podo invertir máis, podo, sabes, que sea como quero. Antes igual non estaba contento de todo, pero era como había que ir, sabes, para tirar para diante. Pero agora xa é como o meu directo que quero, que sempre soñei, e que a xente creo que vai conectar con ele e vai molar. E que ven despois? Porque a Capitol é o principio desta nova etapa. Que ven despois? Pois unha gira moi grande, de moitos concertos. Teño ganas do verán, porque o verán vai arrasar. O sea, a verdade é que é unha suerte que flipas. O sea, ir a un festi... A mí xa me encanta a música, sabes? Entón, ir a un festival, eu xa iba a ver a meu irmán, agora que imos nós, igual facer 3 festis un fin de semana de julio, co calor e todo, sabes? Con todo pajo, pois, que vas dizer? Como para queixarte. Eres dos que disfruta estar en xira? De ir aos sitios, do camiño e tal? Sí, mola moito. O sea, é como experiencias que vaste acordar delas sempre. Claro, a min o que me comenta todo o mundo é que un pouco pois, estar nunha excursión de fin de curso continua, non? Sí, efectivamente, non paras, sabes? Mola porque ao final das o mismo bolo, pero en cada sitio pasan cousas diferentes, sabes? E levaste como pois, ese cacho de cada naco sempre contigo e mola. E cales crees que son os seguintes pasos? Chega a Capitol, chega a xira posterior a Capitol. Cales son os seguintes pasos do proxecto agora que poidas ter en mente agora mesmo? Nada, ahora mismo en mente nada. O sea, ahora mismo estou enfocado na gira. Despois, cando acabe, pois supoño que me poneré a facer... Obviamente, ao largo do ano vou facer música, porque non podo deixar de facer música. Pero, non sei, o álbum como tal non teño en mente, sabes? O sea, cancións, singles, así, supoño. Seguir dando concertos e salas. Pero un proxecto grande, por ahora, hasta dentro dun tempo creo que vou parar, porque
non é o traballo que leva, sino, sabes, estás todo o día a mil, sabes, o último mes non paras, sabes. Despois, cando sale, tampouco paras, pero é como os nervios de tal, este ten que estar ben, tal, entregar os másters, todo, vídeos, son moitas cousas. Eu entendo que pois, en 2024 non terías as metas que tes agora en 2026, que irías acadando xa as metas que tiñas en 2024 e en 2025, pero cales son as metas actuais? Ou seja, onde ves o proxecto agora? Eu quero que me respeten. Que te respeten. Efectivamente. Non quero ser o millor, nin ser o que saca o tema do verán é o tema do verán. Eu quero que os meus temas, sabes, a xente que lles mola, que lles gusta, ir a un festival, que o artista que me conoce me diga, gusta moito o que faz, tal, sigue por aí, sabes? Iso é o que quero conseguir. Eu teño unha teima que me pasou vendo un concerto de Duki coa música urbana, que é que para min un directo de música urbana ten que ir con guitarras e con batería, e que lle queda guapísimo. Ti ves o teu proxecto como para facer algo así, máis, o sea, trasladar un pouco eses beats, esa música a algo máis musicado, algo máis instrumentalizado, ou estás cómodo no que estás? No, gustaríame. A largo prazo é algo que me gustaría. Levar polo menos eu que sei, un sinte e unha guitarra básico, en la que non sea a batería, sabes, e deixar as secuencias de fondo de todo, pero sí que unha guitarra, un cinto, algo así, sabes, que acompaña directo e que sea como máis visual, sabes, que impresione máis, sí que me gustaría, porque ao final é máis musical tamén, sabes. Eu creo que ademais, para a experiencia do público e para a experiencia do propio artista, eu creo que é moito máis disfrutable cando tes xente tocando ao teu redor. Sí, por suposto. Tamén ves dunha maneira moi diferente a túa música, non? Porque colle outro tipo de caliz. E máis vas con eles de gira, ao final son a túa familia, sabes? Eso mola moito, tío. Eu creo que dende que falamos sempre insisto moito en esta evolución e este cambio radical dende, pois eso, 2024 ata aquí, ou seja, que estás subindo dunha maneira descomunal e sobre todo nos últimos meses. Dá medo perderse polo camiño, quero dicir, ao final pasas de estar vivindo unha vida normal e corriente, estabas estudando, agora vives da música, agora cada vez a túa música soa en máis sitios, das máis concertos, dá como un pouco de medo perderte a ti e perder un pouco a xente que está ao teu carón durante este proceso, ou non? A xente que está ao meu carón, non, porque ao final son cos que vou a todos os sitios, sabes? É cos que estou o fin de semana, e cando podo, eso, ao final non vai cambiar, sabes? Pero sí que é verdad que, obviamente, a ilusión sigue latendo, pero antes molaba máis, sabes? Cando sacabas un tema e te subitaban 1000, dixías, buah, ni má, 1000. Agora é como que estás xa rayado para que sean tantas, e eso non mola, tío. Porque ao final vives deso, sabes? Non é o mismo que cando era por diversión. Entendo que bueno, é máis presión, sabes? E o problema de sempre, o sea, cando é un hobby a cando xa é o teu traballo, pois queres ser o mellor traballador posible. Supoño. Eu creo que vamos rematar aquí coa parte da entrevista contigo. A xente igual non o sabe, pero un pouco a dinámica do programa é convidar a un artista e que ese artista traia consigo a un artista emerxente. Pregúntoche, a quen traes ti para este programa? Traio a Fabio VZ en la casa e a Xian Pais, os dos mellores raperos en galego. Como ti eres o convidado principal e ti escolleches traer a Fabio e a Xian, contanos, por qué? Trouxen a Fabio e Xian porque son os meus dos amigos de toda a vida, porque fan música en gallego como a min, eles, bueno, fan rap, non todo tamén, pero fan rap, e nada, pois quero que a xente vexa de que van estes dous. Como describirías a Fabio e a Xian a nivel artístico? Pois creo que son dúas persoas que escriben moi ben, en plan a nivel letra, e despois bastante que os podes meter en onde queiras, sabes?
En plan, unha instrumental mancha funcional, sabes? Pois metelos onde queiras, en plan, nun polígono industrial. Non autobús de Zaragoza, no, sí, nun instrumental calquera. E vos rapaces, como vos describiríades a vos a nivel artístico? Oye, tío, Bastante de pelota. a miña proposta, eu penso que é sobre todo máis rapera, ao mellor un pouco máis de nicho, pero sí que me considero que me gusta como rapear en distintas instrumentales, mezclar con distintas cousas, como por exemplo o tema que saquei con Rapanti, que mezclamos o indie o rap, ou Vento da Ría, que é rap con música tradi, gallega, e despois penso que tanto eu como a Fabio intentamos traer unha proposta de rap en gallego que hasta ahora non se viu demasiado. De ti, Fabi? Sí, exactamente. Mais ou menos como dixían. A ver, eu ainda non me vei a ver cos meus temas, digamos, porque son un rayado para iso. Pero agora sí que fixe algo que me gusta de verdade. Mais ben o que busco é implementar ritmos novos que non se deron nunca no gallego. Por exemplo, eu escuito moito Detroit, Garage. A mí o que me gusta moito é a esencia da música francesa, por exemplo. Nunca vin esa esencia na música gallega. Obviamente fago música boom baps, como dixían, e así, pero quero darlle como a volta de tuerca, exactamente. E en que punto credes que está a vosa carreira artística agora mesmo? A miña está nun punto bastante complicado. Pero non que... Diría a frase que nos dice a nós, ten un traballo pero perdo cartos. Esa é En buísima. plan, como que sí que estou nun punto que considero que xa que teño un público, teño unha comunidade de xente que sí que lle gusta, me escoita, pero moitas veces como que son moi ambicioso nos meus proxectos. E nada, agora, por exemplo, vou sacar un EP dentro dun mes, e sí que considero que fun bastante ambicioso coas producións, cos visuales, co diseño gráfico, porque me gusta cada vez ser máis profesional, vendo os pasos que toma el, por exemplo, tamén. E nada, para iso hai que empezar a funcionar, e gracias a Dios este verán vamos a empezar a funcionar. Pero bueno, pouco a pouco. Eu un pouco mismo, o sea, eu nunca saquei nada, a ver, os temas que teño con Xan e con Martín, pero, o sea, estou no inicio, sabes, eu non teño presión de nada ahora mismo. Eu, como di Martín, teño moita suerte de estar ahora mismo ao lado deles porque vou empezar no nivel alto xa, porque está Juli, está Antón, e ao final voume dar ver a xente como eu quero de verdade que a xente me vexa, sabes? Porque ao final Martín empezou con bases de YouTube, como dixo antes, e eu vou empezar con bases de Juli, sabes? É unha suerte enorme. Que confirmamos que non eres Juli. No. Quero deixar claro que esta persoa tampouco é Juli. Juli non está entre nós. Sí, cada vez que sale unha persona con nosa lado hai que aclarar. Exacto. Dicías antes, Martín, que claro, que sodes colegas de prácticamente de toda a vida, sodes todos de Louro. Cando comezastes a vosa relación de amizade? Cales foron eses comezos? A ver, eu con Fabio fui na clase desde, sabes? Desde a guardería. O sea, ao final somos do mesmo ano. Con Xian sí que fui, é verdad que fui a partir da música. Bueno, ou en Santiago, mellor dito, sabes? Eso que somos primos. Sí, somos primos. Pero Pero espera, sodes primos? Sí, non? Sí, a ver, miña abuela é tía de túa abuela. Sí, É que viñamos no coche dicindo, pero alguén lle dixo a María que erades primos. Sí, somos primos. sí. Pero a verdade que contigo hasta Santiago, así. ¿no? Sí, o sea, sí que cadrábamos nas míticas reunións familiares. Reunión de OGs. tochas, sabes, pero eu levolle 4 anos a Fabio e a Martín. Entón sí que se dou a partir de xuntarnos en Santiago os da miña generación de Louro cos da deles. Sí, e despois xa ca música, pois obviamente paso todo o tempo do mundo con eles, sabes? O sea, demo do raio que saíron 3 da mesma familia artistas, Sí, pues. Non pensaste en algún momento sair algún fontaneiro ou algo así? Que eu Charcuteiro. teño ciclo de electrónica, Ciclo de electrónica. Vale, que estudastes? Claro, perdón? por favor. Bueno, fala. Eu estudiei INEF, fixen o máster de profesorado e estou facendo psicología.
Ah, carallo, porque non tiña suficiente con a carreira, decidiches facer A mí, dúas. isto é unha cousa moi curiosa. Eu vivía con el, non, un ano. Eu non sabía que ele estudiaba psicología. Claro, eu dixen, claro, Xian estudiou a carreira, tal, estudiou en INEF. Está facendo máster. E dime, non, porque a semana que ven teño un examen de psicología. E eu, que dis? Como psicología? E Estou non, porque... opositando. Entonces, Estás opositando. o sea, eu... sí. Pero, ti... Cantas cosas É faz? todo ben, pero todo Traballo ben. fin de semana. Que non estudiaba para examen de psicología, probaste. Estudiei, o que pasa que ti non me vías... Non che vi estudiar. Eu vou estudiar a biblioteca, entón eu cando... Sí, vivía pero no sei, piso con el- cando sei que estudias sobre algo, falasme sobre eso. Pero de psicología non me falabas nunca. Non, porque- Dixestes un día, teño semana que ven examen. E aprobaste. Chegaba a casa e facíamos música, non me poña a explicar o que fago o que non, sabes? Ele nunca me dixo se vai a clase ou non, en plan... Non me estia fácil moi listo. Bueno, eu estou en cuarto de comunicación audiovisual en Coruña. Nada, ahora a ver se saco carreira. Poñereime a intentar ir con este de giro por aí adiante. Porque vos, de idades, son 21, 25 e... 21. E 21 tamén. Carallo, que ainda sodes moi novos, Eu xa non tanto. Bueno, Bueno, sin da eres. Sí, pero non eres o camino de salud. Sí, eso sí. Non fallo nada. Entón, eses principios, o sea, eu entendo que pola vosa parte había reunións familiares Sí. e pola vosa en concreto dende Toda a vida, a escola non? infantil, o sea, toda a vida. Eu que sei, eu, por exemplo, miña nai é profesora nun colegio en Noia, eu iba ao colegio en Noia, e polas tardes tiña clase tamén. Pero aínda así había tardes que iba a casa de Martín e... A ver, cando éramos pequenos, pois xogábamos a Play, pero despois tuvemos a época de ver batallas de rap. Despois tuvemos a época de... quinto escalón, Sí. Colleunos moi fuertes. Con 12 anos víamos o quinto escalón, sabes? O sea, estabades Sí, co freestyle... sempre nos gustaron as mesmas cousas. Fixámonos moi amigos por eso, non sei, fui... Porque saliu así, non buscamos nada. E como xorde comezar a facer música? Comezades a vez retroalimentados entre vos ou cada un pola súa conta en tempos diferentes? Como foi? Eu vivía en Coruña cun amigo noso que se chama Juan, Juan facía música así, trap e tal, e a min empezou a molar o rap e saquei 2 temas daquela en castellano. E despois, a raíz deso, de empezar a levarnos con eles, e foi en plan, mima, conocín a Fabio, molalle moitísimo rap, íbamos escutar os mesmos temas, como que afinamos moito aí. E un día quedamos 8 ou 9 do seu grupo e máis o do noso, e como que fixamos como unha especie de cipher mal feito, en plan, a primeira vez que gravaba todo o mundo, e daí, pois, quedamos nós. E como que fixamos unha relación moito máis íntima a raíz da música. Claro, aquí ven a dúbida que eu creo que ten todo o mundo: que carallo vos dan de comer en Muros? Porque a cantidade de artistas que hai a día de hoxe que veñen de Muros Sí, é unha locura. é unha animalada. O sea, non sei como vivides vos, pero como que vivides rodeados como de moitísimos artistas. Sí, sí, o sea, hai de todo, pero non só na música, o sea, hai, eu creo que hai cultura para todo, sabes? Tampouco sabes, New York, pero é un louro, Muros en Esteiro, hai cousas e moi guais. Pero a que credes que se debe? Pois a verdade é que Eu non o sei, non hai explicación. É que non hai explicación. Porque, en plan, nós no noso caso é o que che digo, xuntámonos para rapear e tal, e tampouco é que nos fijáramos En nadie. a parte dos rapantes, que sí, porque son familia e tal, e sí que temos máis relación con eles, pois un pouco... Eu creo que é pola forma de ser, nós. Sí, exactamente. O sea, que se nos mete algo na cabeza, imos a full con eso, sabes? Sí. Somos uns bajos, pero cando se nos mete algo na cabeza... Igual no instituto nos fomentaron a creatividade, que sei, non sei. Sí, sabes, non sei ni idea. Bueno, no instituto nada. No instituto nada. Nada. Vivides como alleos vos ao resto de bandas ou hai convivencia a nivel Muros entre, pois iso, eu que sei, a xente de Terbutalina, a xente de Rapans, a xente de Archivo Axunto, creo que son tamén de ali, Sí, son moi algún de Leiva, eu creo que tamén. Sí. No, al final, obviamente, conocémonos todos porque somos do mismo sitio e temos relación con todos, joder, sabes? Vamos a cadrar en sitios, pois, que menos, sabes? E non vos sentides así un pouco raros vos, porque eu entendo que a maior parte dos músicos que saen
de Muros son como máis bandas máis roqueiras e demais, e vos sodes como a parte de rap, do trap, do urbano e demais. Non vos sentídes como un pouco os bichos raros da zona de Muros? A ver, por unha parte sí, pero tamén é algo que facía falta, sabes? Sí, sobre todo ao principio. Claro. Ao principio sí. Ao principio era mítico de O sea, non é que se rían de nós, pero... Sí, ríanse de nós. sí. O sea, hai moita xente que ao principio se reía e agora apoia, sabes? E agora que van... A verdade é que demos moita vergonza. O sea, No, é verdade. É verdade. o sea, os primeiros conciertos, que tampouco hai tanto tempo, pero hai 3-4 anos, pois non sonábamos tan ben, era en plan, mima, aí veñen... horrible. Era horrible. Aí veñen os raperos, que despois, os 3 ou 4 que apoiaban desde sempre e que apoian agora, para min eses son Claro. esenciales, pero sí que hai xente que se subiu ao carro e ao principio era, mima, que facedes? Sí, Sabes? Gardades a esa etapa como unha lembranza especial ou é máis deixámola aí no caixón que dá moita Eu vergonza? teño un cariño que Sí, flipas. é máis dache moita forza para seguir. Claro, joder. Porque ao final, cando nadie te apoia e ti sigues na túa e o consigues, ti pensas que... O sea, nós na vida pensaríamos que íbamos encher unha capital, sabes? Ahora mismo chega isto e diste, mima, que é o siguiente. Eu creo que é seguir para adiante... Coño, é verdade. Sí, sí, o sea, é seguir para adiante, pero sin non poñerte límites nunca, sabes? Mas que vergonza nos vai dar agora ou que pau nos vai dar ir por aí se o primeiro concerto que damos era diante de nosos pais sonando fatal. Claro, no, xa, pero en plan máis baixo non vamos caer, sabes? Vale, pero cal foi a reacción dos vosos pais ese día? Sempre nos apoiaron. Moi ben. Sí, efectivamente. Exactamente. Damos vergonza, pero esos éramos os millores, sabes? E eu teño a sensación dende fora, e eu creo que moita xente a ten, de que agora mesmo xusto como que a música urbana en galego que está vivindo como un auxe espectacular e ademais como que estades moi unidos, ¿no? Como que hai moitísimos rapaces que están saindo e como que vos apoiades moito entre sí. No voso caso é como moito máis sinxelo porque ao final sodes do mesmo sitio, criastes vos xuntos, pero como estades sentindo vos este momento no que tamén está saindo moitísima xente, está xerando como moita bola, sobre todo, dentro do voso xénero? O que nos pasaba entre nós os tres empezounos a pasar a raíz de que el sacou 9-9 e conoceu a Kid Mon, a raíz deso conocemos a Maseda, a Willow, a todos, e o que nos pasa con nós os tres agora nos pasa entre 10. Entón, como que un se retroalimenta do outro, colabora co outro. Sí, está moi ben. Hai como, si queres facer algo con alguén que che gusta, sabes que vai ser bo chaval, sabes? Claro, que tivemos suerte de que eran todos moi bo chavales. Claro, nunca dramos ainda con ningún... Exactamente. Sí. Era xente así normal, é o que importa. Sí, é que creo que é o que nos fai estar nese momento, sabes? Que todo o mundo somos humildes, nos vamos ben con todos. E queremos eso, sabes? Porque igual había un cara que iba por libre, imagínate que o Xian, sabes? O Fabio vai por libre e non fai caso a outra persona, sabes? E non ni falo nunca a Kid Mon, ni falo nunca a Willow. Pero non pasou eso, pasou todo o contrario, sabes? Quixen xuntarme con eles e ao final pues, conseguimos que todos estuáramos xuntos. O sea, vivo como un pouco retroalimentado este rollo de que a música e a industria musical como que fomenta que sexamos como máis individuais e tamén é certo que na industria da música urbana xa a nivel estatal e internacional é como un rollo como moi de eu, pero no voso caso, polo menos na escena galega, é como todo o contrario, ¿no? Como que é un rollo moi de somos todos e todos vamos a levantar isto. Vos tamén os sentides así ou vivides tamén pensando, bueno, pues, nos imos pola nosa conta? Non, que eu creo que é un pouco tamén que todo o mundo viviu, como dixamos antes, o de pasar esa vergonza de dar os teus primeiros bolos e que nadie te apoiara, e de repente encontrar alguén que faja o mismo que ti e que teña as mismas, o sea, os mismos soños que ti, os mismos gustos, pois ao final motívache máis a seguir e apoiarte entre nós, o sea, apoiarnos entre nós. É o que dixo, que temos moitísima suerte e non nos damos de conta, sabes? Considerades que agora mesmo a música urbana en galego está de moda? Está no prime. Está no prime. Está no prime. A ver hasta onde chega. Sí. Sí, hai vídeos, en plan, xente subindo vídeos a TikTok de que quere aprender gallego para intentar escutarlo, sabes? Eso xa... Iso é moi forte, porque ti tamén o cantabas en... Día uno aprendendo gallego, sabes? Sí. Eso estamos locos, sabes? Eso é unha locura que consigamos eso. Porque escutei nun tema de Jorge Z unha frase e saliu outro día, sabes? Genial, sabes?
Dicíalo ti no tema este de Ni me emociono, creo que é, no? Que dis que os nenos están a aprender galego para cantar os teus temas no bolo. É Vos que é locura. tedes esa sensación de ver que a xente máis nova, que é un pouco como a que está máis desligada do galego, está aprendendo un pouco grazas a que, pois iso, que a música urbana tamén está no seu prime? Sí. Si ese traballo estamos facendo, sí. Xo. É un traballo en plan non o buscamos de primeiras, o sea, sale natural porque a nosa identidade facelo en gallego porque é como falamos e como sentimos, pero a consecuencia deso é a normalización lingüística. Non sei se a Xunta nos pode mandar unha carta ou algo. Unha carta, xa non un bizum, unha carta. Sí, un cheque. A saber que chega aí. Claro, hai moitos profesores, Seguramente sexa unha multa, así Sí, que... no, corta esto, non pone nada. hai moitos profesores e profesoras en gallego poñendo os nosos temas. Sí, valorando moito. É un honor. É que eu lembrome de... Eu, ao principio, cando comezaba a facer vídeos, tamén me chamaban para ir a dar charlas en institutos e tal, e sempre lles dicía a xente: a vos que vos gusta? No, pois eu escuito a non sei que, non sei canto. Dicía, vale, pero ti sabes que tamén hai música en galego que se fai neses mesmos estilos? E daquela ainda non era tanto, porque eu que sei, en 2022 non era a mesma situación que temos agora. Agora é unha locura. É que sabes o que mola? Que a maioría de xente da nosa generación escuta música urbana, sabes? Entón, pois, que este salindo esta cena ahora, pois, axuda moito, non? A que a xente da nosa edad, pois, escuta máis música en gallego, obviamente. Vos notades que... Porque eu entendo que vos medrastes sen referentes en galego dos vosos estilos. Vos notastes que as novas xeracións de artistas están saindo porque teñen esa referencia de dicir, pois está funcionando ben un proxecto como o teu, proxectos como os de moitas outras persoas? Con Martín sobre todo. O sea, ti ahora tes en TikTok está cheo de bachatas en gallego, sabes? Sí, é moito. Que pasa coas bachatas en galego, tío? Sí, algo está pasando. Algo está pasando, sabes? Cando se vende moito un produto no super, a outro super do lado tamén pon o mismo. Pero sí, no, o sea, ojalá a 30.000. Exactamente. A mí eso o sea, é que é unha locura. Canta máis xente saca bachatas en gallego, máis xente me escuta a miña. Entonces, a mí sacadas que quirades que nin moito menos me vou enfadar. O que sale beneficiado ao final é o idioma, nese sentido. Sí, efectivamente. Pero que de feito tiña para preguntar, vos sentides que hai xente que se está subindo o carro porque ve que funciona? Sí. No todo obviamente. O sea, a maioría de xente. Que, obviamente, Todo o mundo non. Moita Todo o mundo xente. non, Moita xente, sí. Moita xente, sí. Un porcentaje moi alto. O sea, eu creo que, obviamente, hai moita xente que se non fixéramos o que fixamos, non o faría, sabes? Sí. Ou as referencias que hai a día de hoxe, sabes? Pero O sea, bueno, a veis gente moi- tiña que romper esa barrera tamén, Claro, sabes? En exactamente. plan, o que fixemos nós, por así dicilo, sentou o presidente. Ao mellor despois agora sale un Efectivamente. e pasa por riba e... Claro. Ojalá pase sabes? eso. Canto máis arriba nos poñamos, gracias a outra persona, pues, mellor. Sí. Non vos sentides extraños a ver a peña que di perfecto, eu estou facendo, eu fago toda a miña música en castelán, agora vexo que funciona o galego porque vos sacades X temas que funcionan moi ben e din, pois, o que hai que facer é isto. Non é como raro, tamén? Da rabia de vez en cando, sabes? A ver, rabia tampouco, porque ao final... A ver, dá un pouco de rabia nese sentido, pero ao final a xente, por exemplo, se facía antes temas en castellano, pois fijábase en xente que facía temas en castellano, sabes? E ao final, se agora fai temas en gallego, gracias a que, por exemplo, Martín enche unha Capitol, pois iso é... Quere dicir que estás facendo ben, sabes? Pero a min, que fagan temas en gallego, pero que falen en gallego. Claro, exactamente. Porque hai un punto moi grande ahora de, sale, falen sí. castellano pola calle, e fagan un tema en Fagan gallego temas porque en TikTok, Exactamente. sabes? Eso non. Eso sí que non. Credes que un pouco a música pode ser ese primeiro paso para introducir a xente o galego? Porque é iso, ao A final... cultura en general, o sea, se non é a música, sabes? Unha película, ao final a xente, sabes? En plan, vai a facer clic a cabeza por algo que lle gusta. Se cho queren impartir obligatoriamente, non vai ser como se che poña unha peli e che mola, sabes? Como fala... Sí. O tema do que falamos do idioma é que moita xente faino polo motivo que xa existide, que non había referentes, e ao mellor agora os referentes sí que están, entón a xente sí que se anima, pero sí que é certo que hai unha parte de xente que ao mellor é castelán falante, e non só é que sea castelán falante, que ya refanflinfla o gallego, e ao mellor por o ano, se esta movida baixa, o gallego
dalle igual, Claro. sabes ao que me refiero? Que eu tampouco fago en plan conscienciadamente, mima vou polo idioma, eu fago porque sinto en Non, gallego. pero nós facémoslo sabendo que non o facemos porque é unha moda, sabes? Claro, claro. Pero hai moita xente que fai porque sabe que é moda, sabes? Eso mola porque nos sube, pero Non é malo tampouco. Claro, o sea, non mola na parte de que te subas ao carro só porque é unha moda, porque como deberías subirte ao carro porque estás concienciado disto, sí. pero por outro lado tamén é como, vale, isto axuda, isto tamén sirve. Sí, no, claro. ¿no? Destes novos rapaces que están saindo, que eu creo que cada semana sai un novo, tío. porque é unha cousa tolísima, sobre todo duns meses para aquí. Mola moitísimo eso. Tedes algún predilecto? Algún que digades este que se veña pa aquí que teño eu como un filliño, tedes así algún predilecto? O mellor é elegido, bro. Sí. Porque é un amor de pasta. É moi bo chaval. Sí. Notase, o sea, ojalá un chaval humilde, sabes? con 17 anos esa cabeza, tío. É genial, tío. Notase que, sabes, que el estuvo nos vendo a nós, que lle gustaba a nosa música, ahora faina él, está arrasando, tal, aléjame muitísimo, sabes? De feito, con Elegido hai unha anécdota de que, en plan, cando saliu o primeiro TikTok del, eu non sabía quen era. É verdad. E ele avisoume de que estuvo improvisando con nós un día que En Muros Miramar. É verdad, sí. Muros Miramar. Porque nos ven ver a Muros Miramar, estuvera con nós, joder. Sí. Sí, estuvo con nós. En Baia tamén estuvo. Non lle facía cara, sabes? Dixo Martín, si estuvo con Non, nós. é genial. E nunca, unha cousa que é, xa di moito del, que nunca nos dixo que facía música. Sabes? E facía música. E o mítico, sabes? Porque cando che ven o mítico, que che di, no, porque eu fago temas, tal, tens que poñer. Sabes? Xa di. Claro, xa de Os primeira temas xa vou di. poñer, Claro, os temas vou poñer. Pero él nunca dixo nada, e eso xa di que, sabes, o respeto que nos ten todo é a hostia. E non tes como un pouco a sensación de que para redondear un pouco todo este bo momento da música urbana fai falta tamén que se sumen un pouco as rapazas, porque eu sinto que nese sentido queda, o sea, están saindo rapaces, pero a punta pala por todos lados e como que Sí, que se custa un deberían pouco atrever saber. máis, sí. A verdade Sí, a que mí sí. encantaríame. De feito, tería ganas de escutar algo en un proxecto moi bo. Sí, unha inteiro, chamada. sí, a verdade que sería unha locura. Dun perfil, sabes? Sí. Molaría que saíra alguén que non nos esperáramos para nada, sabes? De repente ahora unha tipa que empeza a facer, sabes? Requetón, Jallejo e Arrasa, sabes? Lo que sei. Que hai, A Batial en Jallejo. Sí, no, pero claro, en plan... Nadie González está moi guai. Claro. Sí, Aldara e toda esta peña, pero, sabes? Molaría como unha Batial, unha mala, molaría. Unha mala. Sí, joder, estaría... Que credes que vai ser o seguinte paso un pouco de todos estes xéneros, porque se falamos de que agora mesmo estamos no pic, que credes que vai pasar agora? Eu non sei, a verdade. Uf, Non, pregunta non máis teño ni complicada. Eu sinceramente o que penso que isto é unha paranoia miña. Eu creo que vai pasar como pasou cando saliu o reggaetón. O sea, o reggaetón saliu e a xente dixía, "Buah, que merda é isto". E agora todo o mundo escuita reggaetón, en todos lados escuita reggaetón. E ojalá pase iso que a música en gallego, sabes? Ojalá dentro de 20 anos teñamos ali 50 tacos, esteamos con as nosas familias e poñes Spotify e o que che salen éxitos en España un tema en gallego, sabes? Sí, ojalá. Pero eso son paranoias. Sí, pasar fronteras cada vez máis. No, si hai que traballar para... Mira, se a gente pasa, por exemplo, sería unha colaboración internacional, sabes? Para min, na miña carreira. O sea, un tema con Crucio, sí, sabes? Sería algo que, ojalá, sabes? E facer que canten en galego, que eu creo que ese é Sí, está o guapo. doble logro. Sí, Xa non é sí. chegar ata ali que facer unha colabo con eles, sino que se atrevan tamén a facelo en galego. Sí, mola. Bueno, pois eu creo que con isto imos pasar a última parte de todas. Imos divertirnos un pouco, ¿no? Isto comeza Si a te queres etapa divertir. el hormiguero. Vai entrar casi barranca. La revuelta. E vai entrar agora María aquí e imos despedir este programa, que a verdade que me gustou moito contar convosco. A facer uns xoguiños. Imos ver que tal nos desenvolvemos aí. Fixen este listado así rápido, baseándome nas nosas experiencias vitais xuntos. Vale. Que son moitísimas. Son moitísimas. Pero bueno, Xa será máis. xa me deu para entender un pouco o lore. Vale. Vale? Entón,
o primeiro ítem de rap ou non rap. O Deportivo da Coruña. Rap ou non rap? Vais aquí, cabrón. Ni má. Van a serrear, Van así. Nada de rap. A ver, Agora mesmo É moi non é rap, é moi rap. É moi rap. a ver, Sí, hai porque que le dudar por, hai que vir do barro, sabes? Pero para min agora non é rap. Era rap en Por que segunda non B é rap? e cando gañaba Pero títulos. dilo pola directiva ou por qué? No, porque agora é como unha posición de... Bueno, si estábamos subindo a primeira, tal, non sei que. Para min era máis rap, o sea, a segunda B. Sí. Segunda B, pero ademais non cando estaba gañando, cando estaba palmando. Para min é rap o super deportivo, e Beto e Almiña, eso é puro rap. Para min agora mesmo non é rap, pero houve épocas nas que sí que o foi. Sí, Vale. sí. Ok. O licor café é rap ou non é rap? Moi rap. Sí, moi rap. Moi rap. Rap gallego. Rap gallego. Sí, Totalmente. Tú opinas o mesmo? Sí, 100%. non hai discusión. Pero, sin embargo, crema de orujo non é nada rap. No, Non, No. O Nada. a caña de ervas é moi rap. Sí. Caña de erva, sí. E a Juarellante tamén. E non. Ten que saber mal para que sea rap. Sí, no, que ten que ir Ten que a ser su mal. corpo, yo, veo que hai. Pero para min, por exemplo, cervexa non é rap. Sí, a litrono, tío. Pero litrona sí, pero un amigo Claro, 9 claro. non é nada rap. Xa. Bueno, depende, tío. Pero un Skol, sí. Un Skol sí que é rap. O técnico de sonido que se meterse en 1009, tío. ¿Cómo non vai ser rap, sabes? Sabes, claro que sí, a cerveza sí que é rap. Depende do contexto, Claro. enténdese, pero sí que é rap. Eu penso que o licor ca máis. Sí, no, o licor que sempre é rap. A cerveza depende do contexto. No, eu penso que non. No. Home, a xente nos parques bebe cerveza todo o mundo. A ver, rapear. Xa, Flow Park, sí. Porque é máis barata. Claro, exatamente. Claro. Por eso é rap. Sí, no. Depende onde estean basadas. Claro, sabes? camo ali. O envase é que o envase totalmente. Sí, exactamente. Como o viño, entón. O viño en cartón é rap, pero o Sí, viño... claro. Bueno, botella. hai nos de €1 con tapón destes que non valen para nada e demais. Eso. Pero despois... O dosificador non é nada rap. No. No. O Mallaray é rap. No, nada. Cero, de É feito. moi todo o contrario. Veña, tírate Desificar non é rap. Veña, outra. Perfeuto é rap ou non é rap? Sabemos do que estamos falando, non? O rato. mascota. O ratón do... O rato do fallado. Sí. Sí, porque, sí, porque o levaron e perdeuse, non? Claro, para mí é moi Digamos a rap, historia. porque o tipo é moi aventurero. Sí, está ben. Sí. Sí, é un macaco rap. Pasou O rato por- mola, E sabes? anda pola calle. Pasou por moitas superficies. Sí. Como? O sexa, vamos a ver, é un rato, quero Está nos dicir. suburbios. Sí. É rap Claro, sempre, o sexa, efectivamente. máis de rúa non se pode É ser. underground. Sí, sabes? Sí. Compre, E bebeu de todo tamén. No, o que viu e o que bebeu. O que bebeu. Bueno, Estamos de acordo en todas, Sí. Moi ben, moi ben. Bueno, nos blues. Ti ti saiches do pozo, pero ti queres tirarte de cabeza, vale. Beber cubatas nun avión é rap ou non é rap? Sí, por supuesto que sí. É rap, pero... A pejada. Cando estás pejado. O sea... non sei explicar. No. Claro, se eres funcionario e bebes cubatas Sí. no avión non é nada rap. Pero ir a migración a ver cuatro no avión está... Pero si vas a un concierto a Bruselas, por ejemplo, Si vas a ver Poñer a un Lagunia, exemplo. Puerto Rico, e coges un etílico no avión, é rap total, sabes? exactamente. E se das volta ao avión, vai rap, Si se estampa sobre mí... Volta avión. Tamén depende do tipo de cubata que vas no avión. Claro. Xa... Claro, é que si é ginebra rosa con 7-Up, Eso non é nada rap, da igual o contexto. que é o que bebo eu, pero... No, pues no. Tens que cambiar. Tens que beber algo que che destrozo o estómago. A ver, agora pasei o licor café. Pois está. Moi ben. Pum. Que Agora eu vamos a equilibro, eu sempre tendo a quedarme no medio entre rap e non rap. Bueno, mientras estás tomando licor café era rap, despois cando che botan a colonia esa... Eu, Ginebra, tío, un podo. No, Eu bebo ben, intentei... bebo ben. Ti bebe la van? Sí. A ti? No, non. Eu Porque te has bebido, Eu empecé mítico Bacardi Limón, Eu sabes? empecei. Coja esto. Non é rap, bro. Eu empecei con colonia. Así xa é rap, xa está. Bacardi Limón, empezar en Bacardi Limón, É mítico. é rap ou non é rap? É que Non é depende. raro. No, bro, si tal. Pero comezar a beber ver, con Bacardi Eu Limón, penso que Todo o sí, mundo joder. Sí, todo, claro. Eu empecé con Bacardi Limón, bro. Pero depende con cantos anos. Xa. Si... Claro, si a ver, comezas- non vou dicir que os menores beban agora tampouco.
No, por favor. Pero Tiene eso. sería moi rap se Tú non tiveran moriste. 14 anos. Claro, Si fuese exactamente. mayor de edad a beber con bacalao. Claro, non é rap. Eu fui ese. Pero xa Fuches ese, ti comezaches tarde. Sí, Si, eu non son rapero as 24 horas do día. Pero molaría, ademais, que saíras de aquí, quitaras o chándal, con garabato, tal, traxeciño. No, mi Tenemos que hacer una call para apuntalar el briefing. Non, empecé a beber moi tarde. Millón. Bueno, tes o fijado Sí. mellor que nós, seguro. Fuime mal dispois. Destroceino bastante dispois, pero de momento vamos ben. Vale. Que máis? A Praia da Lanzada é rap ou non é rap? A praia? Da Lanzada. Onde é eso? Ves, é que estos son Dios mío! norteños, Claro, é que eu sei o que é, pero non sei Eu son si, sabes? hiperlocalista, Non, pero cheches. o jefe... Eu non fumo. Eu tampouco, En plan, eu non fumo. Eu tampouco. Non... Pero por que? Non sei Por que? si- Que pasa con A Praia da Lanzada é cero rap. Claro, para min é cero rap. Cero rap. Que é rollo Porque moi é turístico, mítica ¿no? onde Turística. vai a peña así... Claro, pero nós tamén imos a San Francisco Pero de Louro. San Fran é rap, Claro. tío. É rap, pero estamos madrileños ao lado, sabes? En plan... Sí, pero nós, o noso grupo ali, sabes? Sí, eso sí. Obviamente Jodai eu... Rap é ir a Vieto. Jodai é máis rap que hai. Ir a praia a Esteiro é rap ou non é rap? Si vas, mira, si vas que non sin ir pola carretera, sí. Como? Si va na lancha. Na lancha con Xoao, Ah, con xa. sabes? Eso sí. Un mítico. Claro. Si chico de colega na lancha vas, é rap. Se vas no coche, non. No. No, porque ti pode ir caminando. Hostia, Pode ir caminando a Sanafra. Ou a Discriminación Poder do Vieja. interior. Claro, como a... Ahora os de Esteiro te van a matar, vai a matar todo o mundo. O sea, por la porta van a estar todos. Non hai bote. É Muros é rap ou non é rap? Sí. Muros é rap. Muros é moi rap. Sí, sí, muy rap. En todos os ámbitos. Buf, muy rap, sí, hai puñaladas. Sí, sí, sí. Bueno, eso sí, claro. Vale, que vila diríades que é máis rap que Muros? Máis rápido. E por que Carballo? Eu iba a dicir Trinidades, Boiro. Miradoiro. Boiro. Arzúa. Que Arzúa é guapo, tío. moi rap. Aí hai que dar, Sí, sí. Arzúa é o qué número 1 de cabrón. rap. Sí, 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 Arzúa é unha locura, tío. Tristán. Que hai? Xarao para Tristán. Sí, Diego tá. Tristán é rap ou non? Obviamente. Sí. É o gol. A ver, poucas cousas hai máis rap que Diego Tristán. Xa fixo unha canción bollante. Ah, Home, E non hai nada máis rap que chupar unha canción boianca. sí, efectivamente. Isso é verdade. e bueno, decimos unha última. Ok. Inventa tú unha. Invento eu unha. Vale. Vai xente aparte, esperando. Por favor. Cortado de blues, Non te preocupes. Encher a Capitol en 20 minutos é rap ou non é rap? É moi rap. Non é rap. No. No, era peor para Ortiga nada. que No, en no, su para último día, nada. tío. Sabes, Ortiga... Rap é ir ali... Bueno, É no, reventala. ir a Capital xa non é rap. No, a mala O sea, testa. Saltarse a mala testa que Exactamente. es... Buah, qué puta. Rap é mala testa, sabes? Rap é mala testa. Sí, Capital é non rap. artistas. Capital non é rap. Para mí é rap, tío. Non. En plan, a mí va. Sí, vendela sí, no, vendela Obviamente. sí. Pero a Capital non é rap. A sala como tal, non. No. Pero do concepto de rap que estamos falando, non, sabes? Xa. Pero acaso non é máis Ojalá dar rap un concerto na capital. Home, claro. non é máis rap anunciar unha Capitol e que vayan 20 persoas? O sea, Sí, é sí, máis sí, rap, sí, é sí. máis rap que vayan 20 persoas ou esgotar en 20 minutos. Eso é super rap, sabes? En plan, que vayan poucos Sí, é e que- a full. Sí. Sabes? Sí, claro, é que... No, sí, é que é moi complicado, tío. É moi complicado, está moi aparte. Pero é que se faz un concierto en plan cunha sala solo para os que, sabes, os reales. Claro, tío, xa. é que é rap total, sabes? Eu fumo a moitos conciertos con estes de non encher ni moito menos e a peña de nicho é ser o mellor día da súa vida, sabes? É que eso é como arte, tío. E iso é bastante rap, a verdad. Porque o rap é nicho. Ainda É agora verdad. sea máis viral. Sí, ahora sí, claro. Tremendas reflexións. Pois, Do Celta Acabou nada, aquí a nin filosofía. do Madrid, nin... agora a pregunta é para vos. Como se antes fora ao revés. No. Quen é máis rap de non os dous? A ver, eu creo que está claro. Deixa que respondan eles, non os condiciones. Eu creo que é a que vende Adidas, Amigo. Pero, espera.
No hay nada más rap que el resumen semanal de Rodri. Xa, eso sí. Los cojones. Sí, tal, O facer unha entrevista no avión. No, O é moi resumen rap. semanal en Bélgica é rap total, No, facer unha entrevista no avión tamén é Púxose moi rap. a editar o reel ali, Buah. Porque se aproveitar tempo. Sí. Esa De rap. nós os tres temos bastante claro que non é rap. De Fabio, de sobre. Fabio, de sobre. Fabio é o qué? máis rap. Non sei, tío, E- sei. Por- Bueno, pero ti E o que menos estabas rap? con Corsita no botellón. Xa. Claro, cabrón. É que que- non te arrancado, tío. Ponle a mil temas. Quedou sin coche no Quedas botellón. Quedei sin coche. Por poner temas. Sí. Eso é moi ¿Qué rap. hay? Pero si ves o coche flipas, En plan, Mítico o coche Corsa. reventado. A ver, reventado tampouco. Iso é rap real. Sí, rap, Xian aí é rap, sí. Sí, Ti é moi rap, joder. Pero gáname Fabio, joder. Sí, me parece que non vale para nada, por eso sí, non vale para nada. Ao lado vos, tío, che José. Pero quen é o menos rap de vos tres? Eu? El. O do Risa, joder. Eles están- Pero É no. todo risa. Pero tamén é rap. Claro. Ten Da cousa. risa. Son rap porque me vai ben. No, No, tío, xa era rap antes. Sí, subías a míticas historias con 15 anos así. El só escoita. Eso era o que quería eu. Pero eu tamén o facía, o sea, Sí. íamos quitar fotos eu e el por aí dando vergóns. Todos pasamos por esa. Sí. Sí, hai que pasar, hai que aprender, non? Gang Bueno, signs. pois deixarémolo aquí, non? A Un verdad, placer. hai que ir dormir. Exacto. Pois nada, moitísimas grazas, rapaces. Moitas grazas, vos. María, por rapearnos aquí. Home. Agora vamos po xeixo. Literalmente. Bueno, non sei se ir pola porta eu. E nada, moitísimas grazas por vir. Espero que estiveredes cómodos. Puta madre. Moi ben. E pechámolo aquí. Vale. Moi ben. Pois sí. Sí, señor.